Para min o 8M é un día de celebración, de unión, de festexo de todas as mulleres. Tamén de reflexión, porque é verdade que hai países no mundo nos que todavía están a anos luz do que nós temos acadado. É moi bonito, traime lembranzas de outros momentos nos que as mulleres cantoras desta terra nos xuntamos xa. Sí que é verdade que temos unha terra na que as cantoras somos de colaborar, de unir as nosas voces e esa sensación bonita, non, de que eran mulleres que van a seguir a levar os nosos cantos polo mundo adiante e que non se desanime. Non pasa nada, é un mundo de homes, pero se ti te preparas, vas con todas as ganas e eres a millor, non vai haber ningunha pega, de verdad. Así que vayan a por todas, con toda a ilusión do mundo, preparándose como as millores. Resoamos máis forte, xuntas somos unha sola voz. Eu sempre o dixen, cando nos xuntamos, cando nos unimos, todo eso suma. Non hai choque, non hai... harmoniza, é unha pasada.